A primeira das paradas do presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, en Muros, producíase no concello. Ás portas da Casa Consistorial agardaban a alcaldesa María Lago e a tenente de alcalde Caridad González, así como tamén outros membros da Corporación Municipal. Tras os saúdos de rigor e xa no Salón de Plenos, procedeuse á asinatura dun convenio de colaboración que permitirá o financiamento das obras de construción dun novo parque infantil en Esteiro e o acondicionamento da zona deportiva e dos xogos de Louro. Os dous proxectos contan cun orzamento de máis de 246.000 euros, dos que a Deputación achegará o 80% do investimento total. Firmamos un convenio no Concello no que vamos a facilitar a construción dun parque infantil, a mellorar zonas de ocio, tanto aquí como en Muros, a mellorar espazos deportivos, tamén aquí en Muros, e, por tanto, pois, é unha inversión de máis de 200.000 euros que facilita, pois, como digo, a mellora calidad de vida dos veciños e veciñas de Muros, non? Dende o Concello valoraron moi positivamente a asinatura deste convenio, que contempla a creación dun novo parque infantil na contorna do Parque de Antón, e aposta en valor dun espazo público actualmente infrautilizado en Agra da Filgueira, en Louro. É toda unha sorte poder contar con esta financiación a maiores para a construción das áreas de lecer de Esteiro e a mellora da de Louro, porque a realidade é que, como xa ben se dixo, os concellos pequenos estamos infrafinanciados e cada vez, sexa por un motivo ou polo outro, as competencias que se nos delegan son máis, pero non veñen acompañadas do orzamento necesario. Neste caso temos que recurrir á Deputación da Coruña, que ao final debería ser o Concello dos Concellos, digamos que a entidade superior que nos ampara, para poder levar a cabo obrigas que lle corresponden aos concellos e que nos corresponden, como son o mantemento, como son a mellora no saneamento, todas estas competencias que sí que son nosas e que moitas veces non podemos facer frente por culpa de outros gastos que lastran as nosas contas municipais de competencias que nos chegan de maneira impropia. Entón, pola nosa parte, moi agradecidas á Deputación da Coruña, neste caso, polas obras que asinamos hoxe no convenio, que son a área de lecer de Esteiro e a mellora da área de lecer de Louro, e unha vez máis agradecidísimas pola chega que nos chega todos os anos en forma do Plan de Obras e Servicios da Diputación. Na visita o presidente provincial destacou tamén a estreita cooperación da Deputación co Concello Muradán, onde a institución provincial nos últimos 11 anos investiu máis de 18,2 millóns de euros. Dese total, máis de 9 millóns de euros aproximadamente corresponden ao Plan Único, a principal ferramenta de cooperación da Deputación cos concellos, que permitiu financiar en Muros un total de 54 obras destinadas á mellora de infraestructuras, equipamentos e servizos públicos. Pois como as inversións que a Deputación facilita e os recursos que esta traslada aos concellos da provincia se materializan en aumentar a calidade de vida, a calidade urbanística, sobre todo os cascos históricos, como neste caso, onde con unha inversión de algo máis de 200.000 euros, somos capaces de iniciar unha senda de peatonalización, de mellora na accesibilidade, de mellora estética, como merece o casco histórico de Muros, non? Nunha institución que mantén a vinculación moi directa de inversión do Concello de Muros coa Deputación, igual que co resto dos concellos da provincia, sobre todo os máis pequenos, onde dependen basicamente a hora de invertir os recursos que lle transfire a Deputación a través do Plan Único, non? Un plan que xa leva financiado aquí dende 2015, 54 obras en Muros que axudaron a modernizar tanto o que se ve como o que non se ve, as tubaxes de abastecemento, de saneamento, os suministros enerxéticos que están pero non se ven e que cambian a calidad de vida do urbanismo e ademais tamén axudamos con 18,6 millóns de euros dende o ano 2015 transferidos a través dun plan que, como digo, para os concellos é un maná moi esperado cada vez que aportamos unha cantidade máis, porque é un plan vivo que arrinca coa cantidade e finaliza no exercicio coa cantidade moi superior. De feito, este ano batimos un récord histórico, 160 millóns de euros, cando arrincamos no 2015 con 24,5 millóns de euros. Por lo tanto, o esforzo que facemos
por transferirlle recursos económicos aos concellos é xigantesco, non? Que esperemos que siga outros 10 anos máis como mínimo, non? Dentro do Concello intentamos facer un reparto equitativo con todas as parroquias e intentamos sempre que chegar a cada unha das 8 parroquias. Non sempre se pode, os cartos non son infinitos e os recursos son limitados. Entón, pois, hai veces que hai que repartir, pero creo que se está vendo que se intentan priorizar todas as parroquias e non centrarse só naquelas infraestructuras máis turísticas ou máis visibles. Queremos que sexa a nosa propia veciñanza quen poida desfrutar do noso concello e por iso hai que invertir en todas e cada unha das 8 parroquias que conforman o Concello de Muros. A visita do presidente da Deputación a Muros remataba na Rúa Real, onde puido comprobar o resultado das obras da segunda fase da humanización levadas a cabo neste espazo, en pleno casco histórico, que tamén foron financiadas pola institución provincial a través do Plan Único, con preto de 230.000 euros. O proxecto incluíu a renovación das redes de abastecemento e saneamento cunha nova rede separativa, a mellora das canalizacións de alumeado público e a instalación de tubaxes que permitirán no futuro soterrar o cableado eléctrico e de telecomunicacións. En definitiva, modernizar e poñer en valor unha rúa que presentaba importantes deficiencias, respetando a identidade e o extraordinario valor patrimonial do casco histórico da vila.